Xa os antigos adiviñaron no diñeiro unha forza divina, pondo nas moedas símbolos religiosos. Para fabricalo buscaronse os metais máis preciosos, como para as imaxes dos deuses. Nel quixeron os reis perpetuar as súas figuras, sospeitando que iso era unha sorte de apoteose. O diñeiro viviu moito tempo aprisionado nas especies materiais de ouro, prata, bronce, níquel. Mais nos tempos modernos, o creto ceibou o diñeiro desta escravitude na que, sendo xa tan poderoso, conservaba aínda un resto de impotencia. Mais agora o diñeiro espiritualizouse, fíxose invisible, incalculable, case que inefable, como os deuses das religións espiritualistas, e chegou ao máximo do seu poder. Considerade as cousas con ánimo atento e veredes que o diñeiro se acha adornado de todos os atributos da divinidade. Pai, porque enxendra máis diñeiro, e senón que o digan os réditos. Fillo, porque procede doutro diñeiro. Creador, porque crea capital, riqueza, industria, comercio e obras públicas. Porque saca da nada os homes e convérteos en grandes señores. Salvador, porque tira a un de apuros. Redentor, porque redime a un da pobreza, que é ben peor que o pecado original. Glorificador, porque dá o que ten honra e proveito, amigos e amantes, honores e poder. A ninguén mellor cadra no mundo o dictado de omnipotente, e soamente ten o defecto de non estar en todas partes.